Galego para peques. Suscríbete. Había unha vez unha nena moi alegre a que todos chamaban Carapuchiña Vermella, porque sempre vestía unha capa vermella que lle fixera a súa avoa. Carapuchiña, a avoa está un pouco enferma. Lévalle esta cesta, pero lembra, non te apartes do camiño e non fales con descoñecidos. Sí, mamá, prométocho. Carapuchiña entrou no bosque cantando e gozando do paseo, ata que apareceu o lobo. Bo día, pequena. A onde vas tan contenta? Vou á casa da miña avoa, levarlle comida. Por que non colles flores para a túa avoa? Seguro que lle gustarán. Boa idea. O lobo, moi astuto, ideou un plan. Avoiña, son eu, Carapuchiña. Pasa, pasa. ¡Ah! O lobo agochou a avoa e disfrazouse coa súa roupa. Acércate, pequena. Avoiña, que rara estás hoxe? Que ollos tan grandes tes? Son para verte mellor. Que orellas tan grandes tes? Son para escoitarte mellor. E que dentes tan grandes? Son para comerte mellor. Xusto a tempo, un leñador que pasaba por alí escoitou un ruido. Ei, lobo, fora de aquí. Mamá tiña razón, non debía falar con descoñecidos. O importante é que aprendiches. E así, Carapuchiña Vermella aprendeu unha gran lección: escoitar os maiores e ser prudente.